Hoxe foi un día que non pasou por alto para as estradas da comarca da Barbanza, e moito menos para as 5 dos vehículos que discorren con normalidade pola zona. En Porto do Son rexistráronse 2 accidentes en feridos na zona de Arnela. Ás 11:30 tivo lugar o primeiro no cruce de Abuín, un choque entre un coche e un furgón ao saírse da súa vía, concretamente un Kia que circulaba en dirección a Ribeira. A policía local cree que se debe a que o condutor se quedou dormido. Pero ao facer as probas de alcolemia, os axentes decatáronse de que o conductor que chocou superaba as tasas permitidas, acadando un 0,72, que minutos máis tarde quedou nun 0,69. Sobre a 1 da tarde rexistrouse o segundo accidente, esta vez na recta do Lagarto, entre dous coches, un Renault Express e un Magda que iban dirección a Ribeira. O Renault tratou de meterse por un cruce á esquerda e o Magda chocou. Neste accidente tampouco houbo feridos. O operativo correspondente entre eles Garda Civil, Policía Local e Grúa chegáronse á zona para limpar os restos e levar aos vehículos e tamén dirixir o tráfico. En Ribeira rexistrouse outra incidencia ás 9:05 da mañá nun vehículo que se atopaba ardendo na estrada DP 7301, no tramo comprendido entre o Parque de San Roque e a Rotonda de Xarás. Ata o lugar se desplazaron o Grupo de Atención a Emerxencias Municipal, Protección Civil, Policía Local e Bombeiros, procedendo á extinción do lume no turismo. O vehículo, un Renault Laguna, quedou prácticamente calcinado, pero non houbo que lamentar danos persoais.